a todas, a todos, e dende logo moitas grazas por estar aquí, non? Eu creo que din, non, que isto da política ten riscos. Eu espero que non teña riscos asistir aos actos do Bloque Nacionalista Galego, non? Porque eu cando vexo aquela xente aí arriba, espero que francamente... Empezar este acto afirmando con toda claridade que queiran que non, queira ou non queira Rubalcaba, Rajoy, Merkel ou Botín. Si hai alternativa, si hai esperanza, si hai futuro, porque hai Bloque Nacionalista. Quero tamén volver a expresar o meu recoñecimento público e o do Bloque Nacionalista Galego, as xentes da cultura que con dignidade, ca cabeza alta, acaban de asinar un manifesto que hoxe sigue asinando máis xente pedindo o voto para o Bloque Nacionalista. Amigas e amigos, todos e todas podemos autoenganarnos o que queiramos. Eso, francamente, decisión de cada un e de cada unha. Pero sabemos perfectamente que coa política da dereita as cousas van mal. E non fai falta ser adivino para saber que con máis dereita as cousas van a ir peor. Por eso non queda outra. Cambio de rumbo. Por eso decimos que frente a esa marea azul, azul escura, cuasi negra, dique de contención galego de esquerdas, Bloque Nacionalista Galego. E eu vos lo quero decir. É o que lle doi ao Partido Popular. Doi ao Partido Popular o voto ao Bloque Nacionalista Galego. Non lle doi ao PP ni a abstención ni o voto en blanco. E se me apurades, tampouco o voto a Rubalcaba, que xa se declarou xefe da leal oposición. Doille o voto ao Bloque Nacionalista Galego porque sabe o PP que o BNG é antítese do que eles son. Eu casi, se me permitides, recurrir a aquela canción de Fausto, en esencia, sí señor, eu non quero que ti queres, eu non quero que ti queres porque son de outra condición, naturalmente que sí. Por eso, día sí, día tamén, o señor Núñez Feijóo, ese que nos impide os debates, esos que nos gustaría ter, verdad, para poder contrarrestar e contrastar opinións, nos dedica a algunhas das súas mellores pérolas. Son las dedica ao BNG. Eu teño vos que contar que tive ocasión onte, en fin, non vai a decir onde, de ver unha intervención neste sentido do señor Núñez Feijóo. E decíanos o seguinte, decía, anda o Bloque Nacionalista Galego por aí dicindo que PSOE e PP a mesma merda é. Pero logo resulta que ese mesmo Bloque Nacionalista Galego, bueno, apoia os orzamentos de Zapatero. E a verdade que me quedei un pouco sorprendido, lo digo en serio, porque eu son unha persona educada, de colexio, claro, fin de estudios, non? Eu nunca dixen aquelo de PSOE e PP a mesma merda, Deus me libre, non? Deus me libre. Pero claro, non quere decir que non haxa moita xente que poida pensar eso. Eso é unha cousa diferente. E é verdade que o mellor ata chega a pensar o propio Núñez Feijóo, pero esa é outra cousa tamén diferente.
veces, efectivamente, se poden atopar moitos parecidos nas políticas e incluso nos comportamentos, non? Digo isto porque onte, nunha entrevista, o señor Blanco nos contaba que os fillos de Rajoy e os del comparten o mesmo colexio. Claro, é verdad, empézase por pensar o mesmo, facer o mesmo e levar os nenos naturalmente ao mesmo colexio de élite ao que ningún dos que estades aquí podedes levar os vosos fillos e fillas.